Ai, que boa pinta ten todo. Bo día, Toupiña. Ai, bo día, señor Cabalo. É vostede por aquí? Teño as cenorias. Ai, lembre usar luvas. Se cadra tamén merco mazás. Pero con luvas. Ai, que se cadra non teñen luvas do seu Que tamaño. antes coñía a froita coa boca, pero agora non se pode. Ai, coa boca. Que animal, señor Cabalo. Sempre con luvas. Deixe que xa lle collo eu. Porque para evitar contagios, xa sabedes, tendo mans hai que poñer sempre as luvas cando veñades mercar froita. E senón, pedir axuda. É moi importante tamén tiralas no sitio axeitado cando rematemos de usalas. Nunca, nunca ao chan. Vémonos noutra. Abur. A toupiña que quería